En pleno proceso de devolucións das cláusulas chan, o próximo lunes, día 29, a 7:30, realízase en Ribeira unha xornada informativa impartida por técnicos da Unión de Consumidores de Galicia. O Centro Cultural Lustre Rivas de Ribeira acollerá o próximo lunes 29 de maio a 7:30 unha xornada informativa sobre cláusulas chan e gastos hipotecarios, impartida por técnicos da Unión de Consumidores de Galicia. O obxectivo desta xornada é axudar á veciñanza a despexar as súas dúbidas sobre as cláusulas chan, en particular sobre as respostas que están a recibir as súas reclamacións, dende as diferentes entidades bancarias. A actividade libre e gratuita ata completar o aforo. Tras a sentenza ditada polo Tribunal de Xustiza da Unión Europea, o número de consultas sobre as cláusulas chan aumentou, e agora que as entidades bancarias xa están dando resposta ás reclamacións das persoas afectadas, preséntanse novas problemáticas. A escasa claridade das respostas, os motivos das denegacións ou a fiabilidade das cantidades a devolver, entre outras. Esta xornada é unha extensión das actividades informativas que UDGAL levou a cabo por toda Galicia durante os meses de xaneiro e febreiro. Durante 2 meses, os técnicos desta asociación impartiron 26 charlas, nas que participaron 1.063 persoas.